Valdomero Moreiras foi encargado de realizar o retrato de Otero Pedrallo. Quixo darlle outro enfoque a esa imaxe tan clásica que conservamos dela a través das fotografías da época e Valdomero recurriu ao collage. Para él, Otero Pedrallo é o gran patriarca das letras e a cultura galega. Era todo un reto representálo. Tratai de, de utilizar a técnica de collage para precisamente que me daba me permitía facer un poquinho de, de xogo máis moderno. É tamén unha coincidencia moi bonita cando estuve lendo e relendo ahora todos os persoeiros da xeneración nos, Vicente Risco era un apasionado de xogar con recortes de cartulinas e de, de papéis. Entón, iso ainda me, me motivou máis para insistir en realizar a, o meu retrato desa, de con esa técnica, o colás. Fixi moitas variantes e precisamente xoguei con esa capacidade de oratoria que son moitas das fotografías, as imaxes que temos del, que parece que era un gran orador. E esa maneira de gesticular foi o que me levou tamén a idea de, de facerlle moitas maus como se, fose, como se estuvera en movimento. Neste caso, bueno, en principio había posto seis, sete maus, bueno, xa era, parecía unha cousa moi exagerada, a composición quedouse con tres, para darlle ese efecto de, de, de movimento na, no, no seu, na súa maneira de expresarse na oratoria. E, o, o blanco, como personaxe puro e limpo, sobre un fondo negro que é habitual en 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 na, na miñas composicións de, de dedicadas ao cartelismo sobre todo e aí apareceu un amarelo que que era como todo un, un efecto de luz, de renovación, de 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 sabiduría, de de entendemento, de clarividencia. O legado de Otero Pedrallo permanece máis vivo que nunca. Atopámolo nun lugar moi especial, entre a salva na sede da fundación que leva o seu nome. Don Ramón representa, como se dicía el, o bello, un vello do século XIX, que teou a sorte de vivir moitos anos e eh, ocupa gran parte do século XX, pero foi un símbolo no seu momento e sigue, un símbolo, sigue sendo un símbolo neste momento tamén. E é unha das cousas que pretendemos potenciar desde a fundación que represento neste momento como presidente. Na xeración nos, e mesmo na revista, don Ramón tiño o seu propio espazo. Oxe representa unha das principais figuras do nacionalismo galego dese primeiro terzo do século XX. Levaron o galego elevaron a cultura galega, levaron a nosa historia, a nosa arqueoloxía, a nosa literatura. Eh, primeiro, a todo Galicia, pero pois espallaron tamén eh, moito caro exterior. En ese sentido, don Ramón foi quizá o símbolo dese galeguismo que se quedou aquí, pero que soubo conectar eh, a situación eh, da, da nosa Galicia, ca Galicia do exterior, ca Galicia eh, de emigración, ca Galicia do exilio, eh, don, don, Ramón foi esa ponte non? entre esta Galicia que quedaba aquí e esa Galicia que se foi fora. Non? Tanto Valdomero Moreiras como Eduardo López Pereira coinciden en que sería preciso recuperar ese humanismo de Otero Pedrayo, o Mundo sería un lugar mayor.